todos a benvida a este acto de homenaxe a Manuel do Val, ben querido compañeiro deste centro. Gloria, Miguel, familia e amigos de Manuel, profesorado, alumnado, personal non docente, exalumnado, excompañeiros e compañeiras, representantes do Concello, grazas por acompañarnos neste acto. Un acto que queremos que sexa non só de lembranza, senón tamén de agradecemento por todo o que compartimos. Imos comenzar coa interpretación do preludio Te Deum de Charpentier, a cargo do alumnado de terceiro de ESO, dirixido polo profesor Rubén Novelado. Hoxe é un día moi emotivo para todos, porque a maioría dos que nos atopamos aquí tivemos a sorte de compartir moitas horas de traballo unas, de lecer outras, con Manuel Dobarro como compañeiro, como mestre, como ser humano, profundamente humano. Estamos agradecidos. Como expresión deste agradecemento, a comunidade educativa decidiu dedicarlle esta aula. Para deixar constancia desta dedicación, as compañeiras Aura e Delia procederán a colocar esta placa co seu nome. Agora que arrefece a calor que nos niños deixaron as aves que viñan de lonxe, volvo a ti, mansamente, como por vez primeira a dicir que aquí estou, contigo, cegado pola vida e o brillo doutras lúas. Non veño pedir nada, vaste só co teu nome, e co nome cabal deste lugar que ocupas pra que da nada naza, ou da enorme ausencia túa, unha voz que me diga que a verdade está aquí, nunha presa de terra e un fardel de palabras que recibín en herdo. Gonzalo Navaza. Agora que xa estamos na súa aula e para que os ollos nos perdón, para que os nosos ollos poidan ver o que o noso corazón non esquece, colocaremos este retrato elaborado por Secho, compañeiro deste centro. Colocan o cadro Secho e Manuel Varela. A continuación, intervirán distintas persoas vinculadas co homenaxeado. Bendito sexa o ano, o mes, o día, que te encontrei no medio do camiño e andabas escollendo a flor de espiño sen te mancar a espiña que fería. Bendita sexa a hora en que eu prendía no teu claro migrar de trigo a liño e o instante en que probei o manseliño mel da palabra túa o amariño. Bendito sexa o intre o segundo en que puiden ser teu alumno e camiñar contigo polo mundo. Bendito sexa o porto e a cidade onde embarquei pra navegar contigo nun navío de historia e saudade. Darío Xoán Cabán. Bueno, bos días, en nome da APA, quero agradecer con moito cariño que facer este agasallo. Moitas gracias. Bos días a todos. En nome do meu colexio, e como compañeira que fun do Barro, eu fago o que mellor sei facer, si é que os nervios me deixan. Vou a cantar unha canción que musicamos nós, un poema de Rosalía, que se chama Iste vaise. Iste Este vai ser, e aquel vai ser, e todos, todos se van. Galicia sen homes quedas, que te poidan traballar. Tes en cambio orfos e orfas, tes campos de soedad, tes nais que non teñen fillos e fillos que non ten pai, e tes corazóns que sofren longas ausencias mortais, viúvas de vivos e mortos, que ninguén consolará. Iste vai ser, e aquel vai ser, e todos, todos se van. Galicia sen homes quedas, que te poidan traballar, que te poidan traballar. Eu agradezo en primeiro lugar que a comunidade educativa do IES Marco do Camballón tivera o acerto de organizar este acto na memoria dun profesor que dedicou a maior parte da súa vida profesional ao ensino en Vila de Cruces. Polo tanto, cando Rosa me pediu que dixera unhas palabras sobre Manuel do Barro, aceptei de inmediato, porque penso que máis que darlle unha consideración de autoridade pública aos profesores por decreto, como vén sucedendo nestes tempos, hai que concederlles o respecto, o aprezo e a autoridade que lles recoñece a sociedade na que desenvolven a súa función docente, e así resulta ser neste caso. Non é moi doado para min ter que falar de do Barro, porque 22 anos de convivencia e amizade deixaron un pouso difícil de esquecer, e o seu pasamento avivou as lembranzas dunha época na que tiñamos todos pouca experiencia, moitas ilusións e gañas de cambiar o mundo. Mais eu non quero facer hoxe un discurso necrolóxico obrigado polas circunstancias. Quero lembrar, neste centro no que rematou a docencia, a imaxe viva que eu conservo de do Barro. Desexo ver aquel profesor entusiasta, bonachón, con obsesión polos estudos e polas leis, galeguista convencido e bo amigo. Desexo ver a persoa coa que compartimos moitos compañeiros unha parte importante da nosa vida. Chegamos aló polo setembro de 1978, un grupo de rapaces novos ao Colexio de Vila de Cruces. Non éramos deste concello e axiña comenzamos a intimar. O do Citroën de 6 era do Barro. Lembro que rompeu un eixe na estrada de Tuirif, como el contaba, porque pasou por riba dunha pedra pensando que era un saco baleiro de pienso. E el ríase moito contando a anécdota. Entón cambiou por aquel rexio Ford Fiesta azul que o acompañou durante moitos anos e ao que lle tiña un cariño especial. O primeiro que me sorprendeu del foi o seu aire de seminarista e a súa eterna gravata. Sempre poñía gravata, coa chaqueta ou co xersei. Cando a directora solicitou a alguén que soubera escribir á máquina, el foi o primeiro en sentarse diante da Olivetti, aínda que ningún de nós estábamos para unhas oposicións de mecanografía. Do Barro era amigo da conversa tranquila e pouco a pouco empezamos a coñecer a súa vida anterior. Soubemos que era de Vilatuxe, que non coñecera ao seu pai, morto cando ía cara á emigración, dos seus anos na escola, que de neno guindaba croios contra os coches de liña que pasaban por Vilatuxe e outras anécdotas máis da súa infancia. Na súa casa natal houbera un crego do que quedaban moitos libros e unha imaxe dun San Xoán degolado ubicado nun corredor. que lle producía un terrible pánico cada vez que se tiña que levantar de noite. Tamén tiña un tío que facía unhas exquisitas tartas de améndoas, que eran un dos poucos vicios que eu lle teño coñecido, ademais do café e dos libros. Soubemos que quiso ir ao seminario de Lugo, onde os cregos lle picaban a tarxeta cando falaba galego no patio, que desfilaba con sotana, faxín e bonete todos os xoves naquelas procesións interminables de seminaristas da época. Mesmo podo asegurar que miraba para as rapazas do Instituto Feminino na súa adolescencia, o que lle valeu ser trasladado a un cuarto que daba ao patio interior con vistas a unha enorme palmeira, despois de recibir un sermón do padre prefecto sobre os pecados carnais. Señores, aquí no se dan pastos verdes, seica sentenciou o eclesiástico. Tamén soubemos que se examinaba por libre nun instituto público para homologar o seu bacharelato eclesiástico. Naquela desbandada de seminaristas nos últimos anos do franquismo pasou á docencia. Oposicións, primeiros escarceos coas mozas, e apareceu Gloria, o complemento perfecto para a súa vida e a nai do seu fillo Miguel, os seus dous grandes amores. Contábanos os seus primeiros pasos como docente en Vigo, onde lle recomendaran hospedarse no Hotel Lisboa. Alí estivo moi ben atendido, mais cando lle pasaron a factura, o exiguo salario de docente non daba para pagala. E xa en Vila de Cruces, cantas animadas conversas paseando ata a ponte de Tuiriz con Pepe e outros compañeiros, amañando o país. Ou as merendas na súa casa que se prolongaban en tertulias inesquecibles, aquelas mudanzas de vivenda nas que todos axudábamos, as tortillas de patacas que facía Pepe despois de poñerlle a inxección, simulando que era un toureiro entrando a matar. Aquela manía que tiña de arrincar o pelo, da que se lembraba nos últimos días que pasou na residencia. Tricotilomanía nos volveu repetir. Falar de Dobarro é falar dun home sempre preocupado por superarse, por mercar libros, por facer novas carreiras, por divulgar a cultura galega, a nosa lingua, o noso patrimonio, a nosa historia. Moitas horas pasamos facendo aquela revista, Raiola, na que se divulgaban os instrumentos tradicionais, o mosteiro de Carboeiro, as mámoas de Oirós, traballando dos clichés de cera e enzoufándonos de tinta na vella multicopista do colexio. Falar de Dobarro é falar dun dos primeiros profesores que traballaron arreo naquel tempo en que o galego era un ensino pouco nada regulamentado. Había poucos libros, non había programas, a lingua estaba desprestixiada. Mais el tiña a ilusión pola recuperación da lingua e traballaba coa gramática de Rodríguez Lapa, coa lingua portuguesa, co que fixera falta. Facía traballos cos alumnos e prestáballe sempre libros da súa biblioteca. Porque Dobarro non era un profesor duro e insensible. Estaba orgulloso das súas raíces labregas. Disfrutaba da docencia e das pequenas anécdotas escolares. Ría cando os alumnos facían algunha trasnada. Enfadábase con eles un pouco e non pasaba nada. En resumo, era un auténtico padrazo para eles. Sempre lembrarei a súa impaciencia, as súas presas. Non podía parar moito tempo en ningún sitio. Mais sempre visitaba aos amigos ou ás persoas cos que tivo algunha convivencia nos seus anos de estudante. Non perdía as xuntanzas cos compañeiros do seminario de magisterio. Poderíamos, calquera dos compañeiros que traballamos con el, falar horas e horas de todas as vivencias que compartimos. Por iso hoxe estamos todos aquí, os compañeiros, alumnos, exalumnos, veciños e amigos, para que a súa memoria permaneza viva neste centro e nesta vila. No seu nome, moitas gracias. Bos días a todos. Eu son Benito, moitos de vos me conocedes. Son o día neste momento do cole de Cruces, fun alumno de Manolo, despois fun compañeiro, e creo que chegamos a ser amigos. Vou ler agora un pequeno poema que despois entregaremos yo a Gloria. É feito por outro amigo, tamén compañeiro del, Moncho, que di así. Amigo Manuel, profesor do Barro, foi bonito compartir contigo palabras e días, entre as alertas xeográficas da infancia, aí onde sempre flúe con ilusión a vida. Foi excelente perseverar contigo no esforzo emocionado dos aprendices que ensinan, dos ensinantes que aprenden. É certeza que podemos sempre convocar nos longos patios abertos de memoria o alento da luz que á túa beira partillamos, o valor do sorriso que ti tan sinceramente prodigaches, profesor do Barro, amigo Manuel. Non solamente lle queremos facer entrega deste pequeno poema de Moncho, sino que tamén vamos a facer entrega un pequeno agasallo. Non sabíamos moi ben como simbolizar, representar o que para nós era. Falámoslo, bueno, o equipo directivo e eu personalmente, pois para min do Barro, aparte de ser un profe, como dixen antes, un compañeiro, un amigo, no que nos escapábamos a veces sin que Gloria soupera para tomar un café, pois ou tomar chocolate. Era unha persoa para min como un filósofo no sentido pleno da palabra, no sentido de que estaba sempre interrogándose por qué, no? De aí que diario estaba entre libros. Así que decidimos regalarlle a Alegoría do Pensador. Vale? Moitas gracias. Da flor de ceo que a paceira adorna, do trigo verde que promete sega, da carballeira de follaxe cega, da choiva maina que descende morna. No sol do vran madurador que aforra, no bullón invernal que a terra anega, no outono longo de outonare adega, no mar inmenso que peneira adorna. Na mina escura, no queimante forno, en cada cousa, sexa terra núa, sexa machado, mastro, pedra, torno, en cada cousa fica a vida túa. Darío Xoán Cabanas. Moitos de nós coñecíamos a afición que tiña Manuel pola soldadura e por iso o profesorado e o alumnado do ciclo quixo lembrar ao noso querido compañeiro elaborando esta peza, unha rosa de ferro con pétalos de aceiro que simbolice o recordo, a firmeza do recordo de Manuel neste centro. Eu crin ter nas mans esa flor milagrosa que só florece un día na existencia dos homes. Conservo o seu perfume cando pronuncia rosa, que orballa o vapor dos arcanos dos nomes. Se te busco na sombra para que dances comigo o son que soñamos, alto, intenso, profundo. É por darche esa flor en cantares de amigo que dilatan o mundo. Para ti que completas o cosmos co hemisferio, do cóncavo atender aos sinos do meu canto. Cultivo con amor esa flor do misterio, que ilumina o vivir e agarima no pranto. Unha flor de palabras, palabras simplemente, debuxada para ti sobre o leito de area, para ti que compartes comigo este presente. Gonzalo Navaza. Síntome triste, presta atención cando paso por diante do seu panteón. Pequeno gordiflón de gran corazón, acórdome aínda das receitas de cociña. Vera intenta. Que é o que me poñía, pequena escrita mal, sempre me subía a nota final. Coa barra entre semanas, tan falador, aínda te extraño. Profesor, entre o vento avanza o tempo e vixíanos en cada momento. O único que coñece os meus lamentos nos bos momentos. Recordemos, de non nos esquecemos, non houbo un mellor, por que non lo quitaxe, señor? A súa soa presenza provoca a miña alegría. Agora que non está, sinto a miña alma fría. Estabas con el, inundaba a tua paz. Dicíache que estudaras para que aprobaras. Botámoslo de menos e xa non o temos. Sempre o lembraremos como que foi. Hoxe aquí reunidos, nesta aula metidos, pensando neste home e no seu sorriso, aquel que tanto ben nos fixo, que nos empuxou para ser mellores. Cando penso nel, un alto cheo de cores, síntome feliz cando falo del, entristezo ao non podelo ver. A súa soa presenza provoca a miña alegría. Agora que non está, sinto a miña alma fría. As súas clases de sociais eran clases reais. Armaba exemplos con esta artimaña. Isto era Pepe subido á montaña. Agora que non está, boto de menos. Facía as súas clases tan amenas. Esforzábase por explicar novos temas. Cada día un sorriso iluminaba a súa cara, facíanos rir e apenas se enfadaba. No recordo pervive, no silencio exráñase. Era o mellor dentro e fora do instituto. Non me saen as rimas, o meu flow está de luto. Non me podo explicar, así que terei que acabar. Hola, bos días. En nome do Concello quero facer entrega deste agasallo. Eses días nos que a vida abre as ventás de par en par e nos ofrece o azul máis celeste, o mediodía máis poderoso, ou chove. Eses días nos que as palabras veñen sen ser chamadas e nacen as cancións e temos toda a vida por diante ou un recordo feliz. Eses días sen distancia nin pasado, que non teñen medo do futuro. Porque é a memoria o que nos dá vida. Para rematar esta primeira parte do acto, queremos entregarlle á familia a figura representativa do IES Marco do Camballón. Por favor. E porque da memoria queremos que medre vida, finalizaremos esta homenaxe no patio do centro, plantando un carballo, árbore que tanto lle gustaba e que tan ben podería representar. Agradecemos a cooperación, implicación e traballo de toda a xente que participou na celebración deste acto. Moitas grazas por acompañarnos nesta homenaxe. Deixámosvos cunha peza de Mozart. Agradeceríamos, por favor, que despois, cando se remate a peza de Mozart, esperárades un segundo, dado que a familia quere dicir unhas palabras. Simplemente no nome da familia agradecervos a vosa presencia aquí neste acto. Bueno, agradecer aos compañeros do instituto, alumnos, bueno, dixo compañeros do instituto, pero debe decir amigos, no nome do meu pai, o ben que vos portastedes con el, o feito de que lle fixerades esta homenaxe, bueno, a toda a xente do pueblo en xeral, que se portou moi ben con meu pai, facer unha especial mención a xente da residencia, que o cuidou con moito cariño e esmero na súa convalecencia. Moitas grazas. Tamén ten.